da infanta, e creemos que era, non, a crónica dunha morte anunciada, seguramente, como xa dixemos, non, nesta abdicación prematura, non, do anterior rei de España, tivo moito que ver tamén este procesamento, non, da propia infanta, e dende logo o que vai a ser lamentable é que estamos a ver, non, como a Fiscalía está ao servizo, non, da propia Casa Real, non, da propia infanta, neste caso da señora Cristina de Borbón, e dende logo non ao servicio da depuración e da investigación do principio e a defensa da legalidade. É bastante bochornoso, insisto, ver como antes de que se dicte o auto por parte do xuiz Castro, xa sabemos que a Fiscalía vai a defender os intereses da infanta Cristina, o que está amosando que a xustiza non é igual para todos e para todas, o que está amosando que nos queda todavía moito traballo que facer neste país, en este Estado, para garantir sermos democráticos en no sentido radical, é dicir, ir á raíz das cuestións, non? É dicir, realmente facernos maduros e entender, non, que aquí todos e todas somos iguais. Insisto, é bochornoso ver como a Fiscalía está para defender os intereses de esa linaxe, non, que semella que teñen o sangue azul e nos vermello, e que, dende logo, non defenderon o interés público, sino en todo o contrario. Demostraron que están para facer negocio, para facer botín absolutamente persoal e, dende logo, algo absolutamente deleznable.